Ola, chámonme Alba Lago e traballo no CIMI investigando a criopreservación de larvas complexas de invertebrados mariños. A criopreservación é unha técnica que permite conservar células, tecidos e incluso organismos vivos a temperaturas extremadamente baixas, preto dos menos 196 graus centígrados, usando principalmente nitróxeno líquido. A esas temperaturas, as nosas mostras quedan nun estado de vida suspendido, agardando ata o momento da descongelación, cando poden continuar o seu desenvolvemento normal. Moitos invertebrados mariños teñen ciclos de vida complexos e pasan por distintas fases larvarias, cuxo número e morfoloxía varía segundo a especie. O proceso de congelación realízase nunha criocámara onde controlamos a velocidade de congelación e axudámonos de sustancias crioprotectoras que evitan a formación de cristais de xeo, capaces de danar células e tecidos. Grazas a esta técnica conseguimos criopreservar por primeira vez no mundo larvas pluchos do ourizo de mar para centrotus lívidos. Todas as fases larvarias e xuvenís do mexilón Mytilus galoprovincialis e a primeira fase larvaria dunha medusa, Aurelia aurita. Estes avances abren novas oportunidades para a conservación da biodiversidade, teñen aplicacións directas na acuicultura e a investigación científica.